Vamos a falar deso ahora mismo, precisamente, do dormir. Con Marco González. Con Marco González. Boas tardes. Buenas tardes. Profesional, entendo, do descanso, non? Exactamente. Porque sí que é certo que pasou moito durante a pandemia, que a xente lle deu moita importancia a que tipo de colchón temos, que tipo de almofadas, porque, bueno, pasábamos máis horas na casa, pero é algo importante, non? Aquí botamos moito tempo da nosa vida. Sí, seguramente Abelino descansaría moi ben nas súas etapas de bicicleta neste colchón, ¿no? A ver, pasamos 24 anos máis ou menos da nosa vida dormindo. 24 anos? Máis ou menos. De Desperdicio. Entón, Sí, pero bueno, que se non dorme non hai Sí, non hai outra. Sí, sí. entonces está claro que é importante invertir no descanso, ¿no? A invertir no descanso temos que ter artigos de primeira calidade, ¿no? Entonces, bueno, en este caso, desde Elastic traemos esta maravilla de colchón, un colchón artesanal. Eu antes de ir ao colchón novo, gustaríame saber como podemos saber que temos que cambiar de colchón. Claro. Cando sabemos que, oi, hai que cambiarlo? Eso a mí parece unha decisión difícil. Bueno, vamos a ver, de media máis ou menos deberíamos de cambiar de colchón entre 8 e 10 anos, que deberíamos facer, ¿no? Más que nada por un tema de higiene. Vale, pois cos colchóns que se fabrican hoxe en día, os que fabrica Elastic, por exemplo, este pode ter unha duración tranquilamente entre 20 e 25 anos, perdendo moi pouco as súas características, porque o colchón a partir do 12º, 13º ano pode ir perdendo as súas características. A media establecicha en 8 ou 10 anos. Sería o aconsellable para calquer tipo O sea, que de temos que colchón. pensar que xa non é fácil saber canto tempo ten o colchón. O que pasa é que un colchón de muelles, por ejemplo, podese acabar antes, porque, bueno, tende a emblandecerse e tal. Claro, pois falemos dos tipos de colchón. O colchón de espuma pode durar Temos máis. aquí tres seccións diferentes, non? Sí, vamos a ver, en este caso temos a soja, aquí teríamos... Pero espera, vémoslo Sí. así, que así o ven Sí, as cámaras. sí, temos aquí a Esto soja... é espuma de toda a vida. Espumación con soja. Entón, fai que a espumación é un HR, de altas resiliencias, entonces... Pero xa me estás falando, mira, a última vez que fun comprar colchón derme ganas de non volver a comprar un colchón na miña vida. Porque non entendo nada. HR, resiliencia, non sei que, non sei cuánto. Espumación de alta densidade. Vale, Vamos, ben. perfecto. Entonces, tengo por aberto, entonces, bueno, isto fai que teña máis recuperación cando o deformamos, de acordo? Neste caso de soja, o que o fai é máis flexible, é un colchón máis fresco, vale? Aquí teríamos, por exemplo... Isto recoméndase para algún tipo de persoas, idade, non? É que, claro, recomendar un colchón vai a depender, eu vou fazer un pouco como o galego, Sei que non? che vai dicir, quería un colchón, dice, pa que o quere? Claro. Moito uso, pouco uso. Non, para dormir. Claro. A ver, vai a depender moito de moitos factores de cada personales, non? Con quen se durme, se suda moito, se o peso da persona, a altura, a estatura. Que ten muelles. Sí, este muelle é muelle ensacado, vale? Cada un deles é un muelle independiente, muelle ensacado, porque ven en saquiños de fiselina. Entonces, isto que o permite é independencia de lechos. Me gustan a min, ¿no? son os que rebotan estes, non? Sí, rebotan todos os muelles. Pero, No, pero digo, estes colchóns, este tipo de colchóns. Os de muelles. sí, teñen todos rebotes, sí, claro. E aquí este que sería? Este sería látex, 100% natural, ¿vale? Entonces, esponjoso. Pero cale o bon, Marco. Claro, é que ese é o problema de ir comprar un colchón. Roberto, vos son todos. Ves? Todos estes colchóns. Pasou o mismo cando fui comprar Este en concreto é especial. Hai varios tipos, cale o bon, son todos. Sí. Bueno, hai que decir, por exemplo, este colchón non emprega colas, nin pegamentos, nin adhesivos, nada, totalmente ecolóxico e tal. Entonces, bueno, vai a depender de moitos factores. Vale, como non vamos a ver cal é o tipo bo, o que sí necesitamos saber é brando ou duro. Xa verás que che vai contestar, xa verás. Depende da persoa. No, xo acaba de decir, depende da persoa. É que depende da característica de cada persona, as súas necesidades. Bueno, pero que se recomenda máis? Porque nos podemos ir adaptando. Firmeza media alta, la que recomendamos. Unha Firmeza alta. media alta, sí. Vale. E agora non está de moda iso que hai unha parte dunha maneira e a outra mitad outra. Que teñen distintas, Claro. sí, está moi de moda. Iso consíguese mediante técnicas de perfilas o colchón, distintas técnicas, se consiguen distintas zonas de confort Está moi de ben. firmeza. E tiñan que, non sei se existe xa ou non, tiñan que deseñar nórdicos que levaran dunha metade máis... Roberto, estamos traballando. Nórdicos que levasen dunha metade máis abrigo e da outra metade menos abrigo. Non sei se existe iso. Non, nós non o fabricamos. O que si hai a posibilidade de facer dúo, de facer un nórdico de máis fibra e outro de menos fibra, que van os dous xuntos como un sándwich, van con uns corchetes, Sí, sí. en calquer momento pode sacar un ou outro en función da época do ano en que está. Moi ben, sabemos os tipos de colchón, imos comprar un colchón, claro, Hai xente que non quere o duro. Por que hai xente que non quere o colchón duro? Que non quero colchón duro, porque Hai xente que non lle gusta que sea duro.
Bueno, se é duro sempre podes optar por poñer un topper de viscoelástica e poñerlo encima e ter máis un topper vense un Unha colchón. parte de arriba. Sí. Vale. Unha tapa independiente, digamos. E para conseguir un poquinho máis de confortabilidade, pero duro é como dormir no suelo. E é normal que me sallan os pés para fora? Home, estás un pouco botado para diante. Tú crees? No. No, está bastante ben. Este colchón de un 50 Ti eres moi por alto, 90. Roberto, igual había que traer outro un pouco máis largo. Pero os colchóns son todos igual de largo, non? No, as medidas tamén hai 1,80 m, 1,90 m, 2 metros, 2,10 metros. A ti igual che faría falta 2 metros polo menos. Isto é cómodo, eh? É cómodo. Garantizo que é cómodo. Claro, o problema de ir comprar un colchón, eu, cando comprei un Onde va? colchón, Non te metes. é que non podo deitar, eu vou probar o colchón. O problema de ir comprar un colchón é que ti próbalo, diste, está ben, pero canto tempo temos que probar un colchón para saber se é ou non? O tempo que che deixen na tienda. A ver, o normal sería estar varias semanas na casa co colchón para ir vendo a sensación ou feedback que che dá o colchón no teu corpo. Eso sería o normal. Ahora, que tú nunha tienda ou nunha colchonería tes uns minutos para probalo, o que vas a vivir, o sea, a túa experiencia de sensacións nese momento. Juan, Entón, o importante do colchón sabes que é? te lo que probar de lado O tamén. importante é quen se pon aquí. Iso, vamos, iso é básico, eh? Iso é a clave do Iso colchón. é a clave da vida. Para dormir, olvídate do resto. Pero quen se pon aquí? Ai, quen sabe? Iso sí que é importante. Vale. Habría que probarlo como estás tú ahora e depois poñerse de lado e volverse a poñer un lado ou outro lado. De cada lado. Moi ben. Así que entendemos que o colchón hai que cambiarlo cada, dixo, 8 10 anos. Más ou menos, sí. Máis ou menos Espera, firmeza. faltache outra cousa. Os colchóns hai que darlles Hai que voltearlos e xiralos sempre. Non voltear e xirar. Claro, ahora habría que falar un pouco de manter o colchón. Amigo, Porque isto unha vez ao Ten ano, razón, díximo que me vendeu o colchón, nunca o fixe. isto unha vez ao ano hai que No, viralo. más. Más. Pero non así, en todos os sentidos. Habría que xiralo Xiralo e viralo cada 3 e meses máis ou voltealo. menos. Vámonos facer. Cada 3 meses. Venga. Vamos, Marco, vamos a facer. O sea, digamos que cada canto teríamos que facer isto. Víralo, o sea, xíralo aos 3 meses. O No, no. viras, aos 6 meses o Pero xiras, aos 3 meses o viras. espérate ahora. Vamos ver como fai unha persona que vive sola. Isto non o movo, eh? Pero claro, unha persona que vive sola, como fai? Xa para alguén. Ten que chamar a alguén. A ver, sí, bueno, depende esa persona tamén, pero bueno. Que faz? Ahora xa non te acordas para que lado é. Non era viralo así. E agora está lo xirando e virando. Isto pesa un quintal, muchacho. No, pero vamos a ver. Perdona, que eu non habría que eu facer isto así. Eu non podo facer esfuerzos, Marco. Colle por aí. Vale, ahora está lo xirando. Sí. Vale. E agora que hai que facer? Ahora está lo xirando. Así era como aí, estaba. No, No, así no, no, sí. antes tiñamos los pés aquí. Sí, está ben, está xirando. Pero ahora hai que... No. Ahora esperar 3 meses, máis ou 2, 3 meses, e ahora viralo. Se é de dúas caras, se é de unha cara non fai falla. Claro. Bueno, entendo. Antes tiñamos a cabeza aí, ahora temos los pés e ahora damos a volta, ¿no? Exactamente. E co meu ten disque. Bran e inverno. La e algodón, sí, bueno. Disque é distinto dun lado que Oye, do por outro. aí, Este Marco, colchón en vamos a poñer concreto ben vale- que... Como queres poñer ahora? ¿Tú queres virar? No, está perfecto. Sí, está perfecto. Entón, cada 3 meses damos unha voltiña. Os primeiros 3 meses, a primeira vez o xiras, logo os 3 meses o viras, logo os 3 meses o xiras, nun ano faz o ciclo completo. Acabas dormindo na parte que estaba dormindo a outra persoa. Más ou menos, sí. Tamén andan mezclándose eso. Pero por qué? Home, xa, coa persoa que durmes habitualmente hai Pero confianza, non? con xiralo e viralo non é suficiente. Hai que airear a habitación todos os días para que os materiais poidan respirar, un tema de higiene, hai que pasar a un aspirador para Eso, sacarlle o pó. o máis importante que fixen eu co colchón foi meterlle do sacar. Un antiácaros. Sí. No, unha funda. Unha funda do un ácaro, protector. do saco. Iso é clave, Clave? é clave Eso para é alérxico aos manter ácaros. un colchón. Antes falábamos de 8 10 anos. Se ti fas estas cousas, o sea, o xiras o viras e pois un protector ou unha funda, aireas a habitación e cuidas o colchón, porque se o colchón o cuidas de día, el cuida de ti de Por noite. exemplo, non facer eso nunca. Entón, Que estás facendo? eso sí que non. Estás facendo mal. O qué? O colchón. Bueno, non me vou meter en líos porque estamos nun programa de tarde, pero...
Os colchóns tamén, ás veces, Sí, podes vale. facer yoga, pilates, ese tipo de cousas, non? Vale, bueno, dicía yo da funda do sácar. Sí, hai funda impermeable, non impermeable, pero sí que a funda evita o contacto directo coa pel, entonces, bueno, evita o tema de ácaros e tal, é fundamental, é clave ter un bon protector no colchón, en calquer tipo de colchón. Igual que as almofadas, A almofada, o soporte tamén. O soporte... Eso era o que iba eu, cando parece que xa era todo moi complicado, diciches o teu colchón e cando despois non é o mesmo se tes un somier, se tes un canapé. Neste colchón, por exemplo, non é aconsellable un somier de láminas. Bueno, depende, para as láminas, como teña un pouco de separación, lembrade que este colchón leva os sacos independientes, este en concreto. Entón, é aconsellable poñerlle un canapé, poñerlle unha base, algo constante e firme, non? Entonces, se tú tes unha boa base, tes a almofada tamén, hai moitos tipos de almofada. Esta que temos aquí, por exemplo, esta é de pluma, vale? Pluma mezclada con fibra, vale? Este é un tipo de almofada, hai moitísimos tipos de almofada. Vai a depender un poquinho, volvemos ao tema do colchón, é un tema moi particular. Dura ou branda? Esta, Alto ou esta, por exemplo, é moi blanda. Por exemplo, eu uso unha de moita densidade, moi dura, vale? A min gusta máis así. A miña parella, por exemplo, gustalle máis baixa. Entonces, hai xente que lle gusta moito a viscoelástica, que está moi de moda, o que é a memoria, a espuma con memoria. Esta, por ejemplo, que é de pluma, natural, entonces, bueno, vai a depender un poquinho tal, pero é imprescindible, tanto no colchón como no soporte, como na almofada, que todo o mundo escollamos ben, porque vai a depender... A almofada, cada canto tempo hai que cambiala? Aí sí que non hai unha tal, iso vai verse na propia almofada, pero, bueno, podríamos decir que cada ano habría que cambiar almofadas. Que dices? Cada ano? Cada ano? Cada ano. Bueno, tamén... A miña A ver, que 20 anos. depende... Claro, porque les venden almofadas tamén. Home, xa. Sí, Tamén joder, venden Eu cosas teño que diso. cambiar as almofadas agora mesmo. Pero é importante, supoño, tamén ter en conta agora a xente que compra máis almofada longa nas camas de matrimonio. Curta. Curta, non? A ver, un pouco, porque a almofada, o que falábamos agora, é moi de cada persoa. Entonces, eu aconsello que nunha cama grande, unha cama de matrimonio, vayan partidas. Vayan cada un ca súa almofada, Claro, porque non va a podes poñer ter incluso, a parella pode ter distinto tipo de almofada, Claro, claro. que é o meu caso. Por iso deberan de facer os nórdicos unha metade que abrigara máis e outra menos. Porque a ver, porque unha persoa dentro do grupo comunitario que se meta dentro Pero desta pode cama, la- por que unhas persoas teñen que pasar frío e outras estar a suar toda a noite? Sen elástico non la encargas, facemos xa. Iso seguro. No, que tedes que patentalo. Bueno, moi Bueno, ben, unha boa idea. pois... Tú crees que terá solución esta xente que fai a cama e pon as almofadas e despois pon 55 cojins así na cama Vou che dicir unha cosa. que despois suele vai ser a dormir e hai que quitar 55? Esa xente terá algunha solución? Leva máis tempo a facer a cama que... Pero sabes do que che falo, non? Sí, por suposto. Xente que pon cojins na cama. Pero xa na estética non me meto. Que van a facer un reportaje. Pero vamos a ver. Van... Está ben ter os coxins na cama. Pero 73. No, 73 non. Pero que xa estamos outra vez entrando como no da cadeira na habitación. Para nós é estupendo porque nós fabricamos Pero eu chego cojines. a noite para deitarme e xa teño que ir 10 minutos antes. Porque son 10 minutos, Pero teño porque quitando... se os tes así, podes te sentar, estar traballando cun ordenador, mirar a Non é- televisión con pero comodidade. Eu falo de outra, eu falo de toda Outra a cama categoría, chea de cojines. toda a Sí, cama, sí, sí. de peluche, cosas así. Para nós mellor que facemos cojines, así que... Pois imos falar de descanso tamén. Un representante de colchóns vai así, ¿no? Con esto. No, hice unha maqueta, unha proba, ¿no? É dicir, vas polas casas, son representantes de colchóns. Séntese. Canto vale un colchón como este? Pues este debe andar sobre 1.700 euros. Carai. Pero que este é artesanal. Este é artesanal. Son dúas personas durante 4 días facendo casualmente de colchón. Non leva pegamento, non leva colas. Bueno, É moi particular, 1.700 entre dous son 850 euros cada un. Pois sí. Pero é unha inversión en descanso e en saúde. Entón, eu creo que vale a pena. Falando de saúde,